A Xunta investirá 80 millóns de euros en 412 novas vivendas públicas e 300 prazas residenciais en Santiago e A Coruña, unha medida que permitirá mellorar o acceso á vivenda para os máis xóvenes. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, anunciou importantes medidas no ámbito da vivenda. O goberno galego destinará máis de 80 millóns de euros a construcións de 412 novos inmobles públicos e 300 prazas residenciais en Santiago e Coruña. En concreto, o proxecto inclúe 244 vivendas en Santiago e 168 na Coruña. Ademais, na cidade herculina tamén se crearán 150 prazas en residencias compartidas no campus de Elviña e 2 novas residencias xuvenís, unha en cada cidade, con 150 prazas en cada unha. O presidente explicou que o goberno galego lanzará concursos de ideas arquitectónicas para garantir que as novas edificacións sexan de calidade, ben pensadas, ben deseñadas e ben planificadas. Non esquecer que, aínda que non podemos perder tempo, e a conselleira detallaba os prazos, que eu sinceramente espero que se acurten na medida do posible, pero saber que temos que actuar rápido non quere decir descoidar o que temos que facer. Por lo tanto, este concurso de ideas, que tanto como decir que queremos unha boa arquitectura no que se fagan unhas edificacións de calidade, ben pensadas, ben diseñadas, ben planificadas. Estes concursos que se publicaron hoxe na plataforma de contratos de Galicia teñen un orzamento inicial de 4,2 millóns de euros, con 1,9 millóns destinados ao lote de Santiago e 2,3 millóns ao de Coruña. O proxecto tamén inclúe un cambio na normativa que permite a transformación de espazos utilizados como aparcadoiros en zonas residenciais, como no caso de Santiago, onde a nova área se situará en Salgueiriños. Na Coruña, as vivendas e as residencias estarán no campus universitario de Elviña, con acceso directo á cidade. Facemos ese chamamento á boa arquitectura, aos vos arquitectos e arquitectas, para que nun prazo prudencial, ata o mes de maio, poidan presentar as súas ideas, seleccionar a mellor e a partir de aí facer rapidamente as licitacións e a execución de todas estas obras nas que se va a investir unha cantidade importante, máis de 80 millóns de euros en todas as actuacións que se están detallando aquí. O goberno galego continúa a traballar para mellorar o acceso á vivenda e asegurar que en 2026 as 4.000 vivendas públicas comprometidas para esta legislatura sexan unha realidade.